Chámome Carla, teño 13 anos e vivo en Pedrafita. Estudo no CPI Uxío de Boneira, o colexio de aquí. Para min o camiño, pois a verdade non ten moito significado. A razón pola que se sigue movendo tanta xente, pois a raíz de que unha persoa veña hoxe, remate o camiño e lle conte a seus amigos e se vai traspasando. Que impacto ten o camiño pola poboación que pasa? O diñeiro. Como? O impacto medioambiental que surxe? Pois, non sei, concienciar a xente de que non tire o lixo, poñer máis papeleras, esas cousas.